Grupo autor da proposición non de lei, señor Fajardo. Bueno, señor presidente, a mí que se me aplica con escrupulosidade o reglamento da Cámara, eu pido que se aplique o reglamento no seu artículo 162 e que se proceda á votación despois da sustanciación deste debate, desta proposta. O pido porque o recollo o artículo e espero que teña ben entendelo. Habida conta de que eu son un dos que mellor coñece o reglamento porque se me aplica con unha capacidade de represora alucinante. Señor Gómez Alonso, a verdade é que vostede, eu non sei se me ve cara de gilipollas ou o conxunto da cidadanía deste país, porque plantexar que decisións de apertura de tramos aos fangos técnicos, bueno, creo que no tema de Angrois quedou claro que non foi así. E no tema da apertura do eixo atlántico, se vostede me di que foi un técnico que decidiu que se abrira sin ter todo rematado antes da campaña electoral, pero me lo terei que creer. Pero evidentemente tamén hai técnicos que firman cousas que logo se demostran que non son as adecuadas. Se falamos de cuestións de seguridade e vostede me plantexa que non é necesario poñer o RTMS e o vamos a poñer para homoxenizar os tramos internacionais, está ben que se faga eso, sobre todo porque é un tramo moi internacional cando falamos da Coruña a Vigo e é imposible que dende a estación onde remata o eixo atlántico de alta velocidade ou de velocidade alta en Vigo chegue a Portugal, porque non hai conexión despois. Está ben, pero a realidade cal é? Le de que vostede que saben que é moito máis seguro ese proxecto e tomaron a decisión de deixar ano e medio sin ese proxecto o conxunto de usuarios. E se vostede, ademais, me dice que o grado de satisfacción da xente que utiliza é xeñal, me gustaría que viñese conmigo nalgún deses trens e preguntásemos. E vería vostede como a satisfacción é cando menos moderada. E, sobre todo, cando me dice que estamos colocando a Galicia na situación ferroviaria mellor da súa historia, home, mellor que no siglo XIX, seguro. Ou que cando chegou ao lado da miña casa o primeiro ferrocarril, a estación de Carril, tamén pode ser. Pero se vostede vivise en Cambados, vivise en Ferrol, vivise na Pola do Caramiñal, vivise no Grove, e quixera utilizar o transporte público para chegar a Santiago, para chegar a Ferrol ou para chegar a Lugo, díganos se estamos a nivel do siglo XXI ou dos estándares europeos. Vostede me chegou a dicir que estamos nos estándares europeos de ferrocarril. Está de coña, verdade? Vostede ten algunha afectación que eu descoñezo e que fai que vostede diga aquí cousas que calquera persoa nos usar un xuicio sería incapaz de decirlo. Porque dicir aquí que calquera cidade deste país ten os estándares de transporte ferroviario que ten en Europa é unha barbaridade. É unha barbaridade. E se o digo, claro, se vostede vive en Vila García e quere vir a Santiago, seguramente. Pero calquera outra cidade deste país que non estea nesas 4 estacións é imposible trasladarse en transporte público a ningún outro lugar de Galicia. E para iso, ademais, vostedes o fan con unha chapuza propia do Pepe Gotera e Otilio, tratando de convencernos de que eso está rematado e temos unha estación, como dicía aquel artículo tan bo, a veces paras, a veces non, que nisiquera está conectada á red eléctrica. Nin sequera está conectada á red eléctrica. Me está tomando pelo, verdade? Vostede é un irresponsable e espero que non teña que ningún día tragarse as súas palabras por defender aquí o indefendible ante unha situación de falla de seguridade que é evidente e que todos os usuarios recoñecen. Máis nada, moitas gracias. Dramático, gracias. Non vamos a proceder á votación. Non vamos, para que vostede que é un diputado informado debería de ler o artículo 162 ben. O artículo 162 di que as proposicións non de lei deberán ser votadas. Con un día cando? Sí. Xa foi, perdón, xa foi isto debatido na xunta de portavoces. E xa se deu a correspondiente información. Por certo, estamos nós votando as proposicións non de lei todas xuntas ao final, porque así se implantou no goberno bipartito. Sí. Así foi. Unha presidenta desta Cámara foi precisamente o que fixo. Polo tanto, pasamos a debatir a seguinte proposición non de lei.